Muito boa tarde a todos. Estamos reunidos para mais uma sessão do Seminário de História Religiosa que, ao longo deste ano, dedicamos ao tema Ubi est Caritas, visões e práticas da caridade e da fraternidade no universo religioso português. Estamos reunidos para uma das sessões que temos no mês de junho. Excepcionalmente, este mês temos duas sessões, teremos já uma outra na próxima semana, mas estamos então reunidos para a primeira dessas sessões, dedicada ao tema Narrativas em Funcionamento nos Caminhos de Santiago na Atualidade. Para abordar o tema está connosco o professor Carlos Passo Justo, que muito sumariamente passo a apresentar a partir da ficha do seminário que foi divulgada. É professor associado da Escola de Letras, Artes e Humanidades da Universidade do Minho, onde integra o grupo Galabra, Universidade do Minho, do Centro de Estudos Humanísticos, presidiu a Associação Internacional de Estudos Galegos entre 2022 e 2024 e atualmente é vice-presidente da Escola de Letras, Artes e Humanidades e coordenador do Centro de Estudos Galegos da Universidade do Minho. O seu trabalho de investigação tem abordado diferentes âmbitos no quadro de estudos da cultura, e se quiserem ver mais, podem ver no contexto das publicações que estão na ficha que foi divulgada. Eu agradeço ao professor Carlos Passos Justo ter acolhido o convite da equipa que coordena este seminário para estar connosco neste fim de tarde a partilhar do seu saber sobre o tema. Como habitualmente, nós teremos uma primeira parte expositiva e depois uma segunda parte de diálogo com observações e perguntas consoante forem sendo suscitadas. Agradeço, pois, o ter acolhido o nosso convite e passo-lhe de imediato a palavra para a exposição. Muito ben, moito boa tarde a todos e a todas. Vou en primeiro lugar agradecer a presentación ao profesor Adelio Abreu e o convite ao profesor Luís Amaral. E cando digo aquí profesor non é algo retórico, realmente eu fui alumno do profesor Luís Amaral xa há algúns anos na Universidade do Porto. Agradezo tamén ao profesor Luís Leal a xestón de todos os intercambios de mail e tal, e por tanto agradezo moito a oportunidade de estar aquí no Seminario de Historia Religiosa, que já ten algún percurso polo que conseguí ver. Como poden ver polo meu sotaque, non sou propiamente das Taipas ou de Vizela ou sei lá. Costumo a presentarme nos últimos anos como un bracarense de Redondela. Non sei se coñecen Redondela, está como sensiblemente a 30 kilómetros de Valença e por ali pasa, por acaso, o camiño portugués. As miñas orixes están ali e de aí este sotaque, digamos, non? Já levo algún tempo aquí no Miño, na Universidade do Miño, e é un placer, por tanto, como digo, muitísimo obrigado por este convite. Debo dicer, en primeiro lugar, e vou já partillar o PowerPoint. Como nota introductoria direi que o meu ollar, o que aquí vou partillaros acerca deste título, Narrativas en Funcionamento nos Camiños de Santiago na Actualidade, que é bastante amplo. Non é o ollar dun especialista nos estudos da religión, como deben sospeitar polas notas que xa foron ditas sobre o meu percurso académico e de investigación. É máis un ollar que responde a un conjunto de traballos nos quais teño estado envolvido e dos que darei nota, e digamos que a miña partilla aquí hoxe pretende para ollar o fenómeno Xacobeo, o fenómeno a volta dos camiños de Santiago dunha outra perspectiva, tal vez menos ortodoxa, mas que eu e a equipa na cual traballo consideramos que é moito relevante en función
do que vou mostrar a seguir. Por tanto, agradezo aínda máis o facto de se formalizar este convite, dado que eu non sou, como digo, especialista na área concreta. Do que vou falar van a ser estes 4 pontos. En primeiro lugar, vou dar nota dos traballos dos quais retirei as ideas, algunhas informacións que vou referir. Despois darei nota, e sempre nunha lógica de discusión, non de fechar temas, non de, nunha lógica aberta, darei nota da que nós consideramos no ámbito da Rede Galabra a grande narrativa, poderíamos dicer, acerca do Camiño de Santiago, dos Camiños de Santiago, que ten evidentemente moitos matices. Aquí eu darei algunhas notas, unhas notas interpretativas do que ten acontecido á volta dos Camiños de Santiago. Despois falarei de algúns impactos en Santiago de Compostela deste fenómeno, do que normalmente refiro como fenómeno Xacobeu. E por último, algunhas outras notas acerca do Camiño Portugués da Costa, unha vez que tamén fixemos un pequeno traballo sobre este asunto xa há algúns anos. O que vou mostrar, o PowerPoint, o cual me vou valer para construir o discurso, está un pouco construído a base de retallos de diferentes traballos. Por tanto, por favor, non reparen moito na incoherencia de algunhas das diapositivas. Este é un pouco o que vou falar, non? En primeiro lugar, entón, dou nota dos traballos, só para contextualizar o que temos feito a volta de directa ou indirectamente con os Camiños de Santiago, non? Porque o foco de algúns dos nosos traballos non foi especificamente o fenómeno Xacobeu, senón son a relación do fenómeno Xacobeu con outros obxectos de interese. Isto surxe en inicios da década pasada, con o proxecto, formalízase con o proxecto que aparece aí en primeiro lugar, Discursos, Imaxes e Prácticas Culturais sobre Santiago de Compostela como meta dos Camiños de Santiago. Un proxecto que se realizou entre 2012 e 2015 e que, entre outras cousas, envolvía análise de diferentes corpus. Como decía un colega do proxecto, había un corpus vivo e un corpus morto. O corpus morto eran unha serie de materiais, moitos deles literarios, etc., que analizábamos acerca do fenómeno Xacobeu, e o corpus vivo era un conxunto de cuestionarios, de entrevistas por cuestionario que realizamos a visitantes a Santiago de Compostela, a locais e cidadáns da Galiza, e tamén ao sector a comerciantes da cidade. Este proxecto deu lugar a un outro, ou teve seguimento nun outro entre 2018 e 2022, na que aquí se aparece a palabra narrativas, que está no título da miña presentación hoxe, narrativas, usos e consumos de visitantes como aliados ou ameazas para o benestar da comunidade local, o caso de Santiago de Compostela. E subliño aquí algunhas palabras-chave que son visitantes, comunidade local e benestar. O foco dos nosos proxectos está sobre todo nesta dirección, non? Pensar a comunidade local e neste caso en relación ao Camiño de Santiago. O que significa, no caso concreto de Santiago de Compostela, o facto de Santiago ser o fin, para algúns, non para todos, mas para a maioría probablemente, o fin do Camiño de Santiago. Que impactos, que consecuencias ten iso para a comunidade local de Santiago? E quais son as ideas, non só as prácticas, sino as ideas en xogo nesta relación que se establece na cidade? En 2021 fixemos un pequeno traballo financiado pola Cátedra Institucional do Camiño de Santiago de Compostela da Universidade, acerca do Camiño Portugués da Costa, cuxo título era Políticas Públicas Asociativas no Camiño Portugués da Costa, un fenómeno que na altura nos chamou moito a atención porque era un camiño emerxente, ou unha rota emerxente, no ámbito dos camiños de Santiago en Portugal.
seguinte traballo é unha reedición, non é propiamente un proxecto, sino é unha reedición do primeiro proxecto, e o que fixemos foi volver a aplicar o traballo de campo feito en 2013. ¿Sí? Concretamente ao corpus vivo, quer dicer, pegamos nos cuestionarios que tiñamos implementado en 2013 e voltamos a implementar eses mesmos cuestionarios para saber si aquelas tiñan variado, non tiñan variado, como estaba a evoluir o fenómeno con foco na comunidade local de Santiago. Refiro apenas unha nota coa secundaria, porque non vou aquí a estenderme neste proxecto. Tamén realizamos un outro proxecto coordenado pola miña colega María João Moreira acerca do proceso de certificación en curso nos Camiños de Santiago en Portugal. Digamos que deste ámbito de traballos é onde eu vou aquí, a partir de onde eu vou aquí a partillar algunhas ideas acerca das narrativas, en xeral, sobre os Camiños de Santiago, sobre o fenómeno xacobeo. Ben, en primeiro lugar, relativamente ao caso de Santiago de Compostela, para coñecer as narrativas, rapidamente direi que, porque despois vou falar a partir de unha data presente, supoño que sí, mas no fenómeno xacobeo há unha data xave, penso que pouco cuestionável, que é 1993. Ora, existe un percurso anterior, inmediatamente anterior a 1993, digamos, na época contemporánea, que poderíamos contextualizalo desde o XIX, cando se produce a chamada Segunda Inventio, ¿sí? E que un período que está pautado ou que está marcado por diferentes iniciativas de natureza tamén diversa que de alguna forma tentan recuperar o Camiño de Santiago. Claro que moitas delas no contexto específico do regime que vigoraba no Estado español entre 1936-39 e 1975. Era un regime, como supoño que sabemos, interesado ou con un regime no cual a religión ocupaba un papel importante, e neste contexto surxen diferentes iniciativas que están vinculadas ou teñen como algo, como objetivo, resgatar o fenómeno xacobeo que estaba ou tiña caído nunha determinada decadencia. Por exemplo, de aí ven os tal dos reis católicos tal e como coñecemos hoxe en día. Ora, o que aquí denomino como a grande narrativa acerca dos Camiños de Santiago, que denomino como reinventio, que podemos situala na década dos 80 e inicios da década 90 do século pasado, con esa data xave que é 1993, ano no cual, por certo, eu propio fixo o camiño portugués nun grupo que mobilizado polo padre da miña parroquia, que por certo na altura había que facer 100 kilómetros e entón nos saímos de Rondela, mas o padre non sei como tiña a Compostela selada en Tui. Nese contexto, década dos anos 80, inicios dos 90, é importante, do noso punto de vista, ter en consideración algunhas notas contextuais que explican ou que, de alguna forma, configuran esta tal reinventio. Por un lado, estamos nun momento moito importante, tanto en Portugal como no Estado español, mas no Estado español o fenómeno surxe sobre todo na Galiza, no contexto español, de construción europea. Como sabemos, Portugal, a República de Portugal e o Reino de España entra na Unión Europea en inicios de 86. A idea de Europa era unha idea forte naquel contexto, a idea de dois países, no caso español, de un país que tiña estado en certo sentido de costas a Europa, pasa a ser unha idea moito importante. Isto vai condicionar
as lóxicas da tal reinventio. Por outro lado, unha ansiedade, poderíamos formulalo así, que ten a ver con a construción da administración autonómica. Sí? Depois do fin do regime da ditadura, con a construción da democracia española, como saben, de forma diferente a que aconteceu en Portugal, o Estado español configúrase como un Estado descentralizado formado por comunidades autónomas, o que aquí en Portugal poderíamos denominar regións autónomas, é o termo así utilizado para o caso das Azores e da Madeira. E estas novas estruturas político-administrativas precisan de dotarse tamén dos seus símbolos ou da súa identidade. Non? Há tamén aquí unhas necesidades a preencher. Por outro lado, para o caso específico de Santiago, podemos mencionar tamén a cuestión das cidades, do papel que progresivamente as cidades van a ocupar na dimensión cultural das comunidades. Non? É un fenómeno que é moito actual, non? Como as cidades son capaces de atrair non só recursos, sino tamén o ollar, o interese, e son os espazos onde se desenvolve a cultura. Neste sentido, Santiago de Compostela pasa a ser a capital da nova rexión autónoma da Comunidade Autónoma da Galiza e precisa tamén desenvolverse e construirse como capital, tamén nesa dimensión simbólica e cultural, política, etc. Así, as coisas, digamos que as datas-chave, os elementos centrais no noso entendimento que están á volta deste fenómeno da reinvento serían estes. Por un lado, Santiago pasa a ser a capital da Galiza en 1981, e podría pensarse, mas sempre foi, de alguma forma, a capital da Galiza? Non necesariamente. De facto, na altura houve bastante controversa porque había máis candidatas, entre elas tamén a Coruña. Houve unha certa disputa. En 1981, como digo, a Santiago de Compostela pasa a ser a capital formal, legal, etc., recoñecida no Estatuto da Comunidade Autónoma da Galiza, e iso implica, como decía, algunhas necesidades tamén na orden simbólica, identitaria, etc. Há tamén un interese por parte da Igrexa Católica, poderíamos interpretar, que se manifesta en dúas visitas de João Pablo II, unha en 82 e outra en 89. Há tamén unha serie de recoñecimentos á propia cidade ou camiño por entidades supraestatais, como é Patrimonio Mundial da UNESCO a cidade, o primeiro itinerario cultural europeo do Consello de Europa, etc. Há moitos máis en datas posteriores, mas tamén, por exemplo, a Cidade Europea da Cultura no ano 2000. Dicir, há unha serie de acontecimentos. E aquí aparece destacado o tal Xacobeo 93, a data na cual, como eu dice, fiz por primeira vez o Camiño de Santiago, e que foi na Galiza todo un fenómeno que mobilizou moitos recursos, persoas, ideas, etc. O fenómeno do 93 é, sobre todo, un fenómeno promovido pelas autoridades galegas, pola Administración Autonómica da Galiza, e que poderíamos, que nasce por volta de 1991, estou utilizando aquí un documento do ano 2010 que abordaba, digamos, os grandes obxectivos do Xacobeo. Aquí ao lado recollo a mascote, digamos, o símbolo do ano 93, que era chamado Pelegrín, así se decía, non sei se alguén o recoñece, mas o triple obxectivo que aquí se cita é moito interesante perceber como está aquí elementos que van a construir esas ideas á volta do Camiño de Santiago, sobre todo na Galiza e sobre todo con impacto en Santiago de Compostela cidade. Por un lado está a cuestión da identidade da Galiza, a Galiza que pasa a ter a súa propia entidade político-administrativa no conxunto do Estado español, precisa de alguna forma de preencher ou de organizar a súa identidade. 90
ano antes do 93, é o ano dos grandes macroeventos no Estado español que de alguna forma, polo menos así é analizado no que ten a ver coa diplomacía cultural ou da construción das marcas das entidades, das imaxes nacionais. Son os grandes macroeventos e probablemente o máis relevante son as Olimpíadas de Barcelona, sí? Mas tamén coincide con a Expo Universal de Sevilla, sí? Há varios eventos nesa altura e a Galiza de alguna forma constroe o seu propio evento á volta do Xacobeo 93. Está aquí de forma moito destacada a idea de Europa, en segundo lugar, non? É dicir, unha das aspiracións importantes era a de resignificar o Camiño de Santiago tamén nese contexto de construción europea ou de adhesión europea da Península Ibérica e particularmente do Estado español a familia da, na altura, Comunidade Económica Europea, e a questón de promocionar a Galiza que debemos interpretala, considero, nesta dimensión turística, ¿no? Un fenómeno que está aí, un elemento que está aí tamén desde o inicio, ¿no? E aquí, por exemplo, surxen, como aparece no parágrafo inferior, unha serie de políticas públicas que teñen como resultado, por exemplo, a construción dunha rede de albergues públicos, ¿no? Que van dar lugar a, ao fenómeno Xacobeo tal e como o entendemos ou como funciona hoxe en día, ¿no? Quer dicer, há un plano dentro das políticas públicas do goberno autonómico para revitalizar, resignificar o fenómeno Xacobeo desde a Galiza, na Galiza e en Santiago de Compostela. Sí. Quais son os axentes da reinventio, e aquí reinventio máis no sentido dos discursos e das ideas. No noso entendimento, os axentes que constroen o conjunto de ideas á volta do Camiño de Santiago e nunha lógica bastante, digamos, de unanimidade, non de disputa, senón de traballo conjunto, até poderíamos dicer, de colaboración, incluso de partilla, son, en primeiro lugar, a Igrexa Católica, as institucións supraestatais, algunhas das quais mencionei antes e que teñen a ver con esta lógica europea, mas tamén há un envolvemento forte do Estado español, interesado tamén en promover esta identidade europea da España naquela altura, a propia Galiza, polos motivos que antes signifiquei, e a propia Cámara Municipal de Santiago de Compostela, desde os seus inicios, esteve envolvida nestas políticas de tal reinventio. A característica que destaco aquí é esta unanimidade. Non encontramos na nosa análise dos documentos, etc., da altura, elementos de disputa entre estes axentes. Por lo menos non os encontramos. Há unha confluencia, digamos, de intereses e de objetivos no fenómeno Xacobeo. De reinventio, e aquí recorro a un traballo do investigador principal ou do coordenador dos nosos proxectos, que é o profesor Elías Torres Feixó, da Universidade de Santiago, un traballo dos inicios do noso percurso nestes ámbitos, do 2011. Ele fala de macronarrativas, mas poderíamos ser como a narrativa da reinventio nas súas orixens e que configuran a propia idea do Camiño de Santiago ou a propia idea de Santiago de Compostela están marcadas por estas tres construzóns, digamos, de discurso de ideas. Por un lado está a Igrexa Católica, que defende naquela altura a idea de camiño vinculada á idea de vertebración europea, que é un discurso que probablemente aquí en Portugal é menos, ou polo menos nos nosos traballos acerca dos camiños de Santiago en Portugal, é un discurso menos explícito e que aparece en moitas menos ocasións, mas é un discurso que, sobre todo nos inicios, estaba perfeitamente presente. É dicir, o Camiño de Santiago era como unha especie de grande columna vertebral da propia idea de Europa. Disto vinculado á idea de cristianismo, identidade e cohesión europea,
lembremos tamén que estes discursos surxen aínda, grande parte deles, en plena Guerra Fría, é dicir, nun contexto ben diferente do noso contexto. Tamén nun contexto no que se discute e tense discutido ao longo dos tempos quais son as matrices culturais ou identitarias da Europa. Ese discurso tamén está aquí, de alguna forma. E a idea do apóstolo do camiño como meta e proceso de conversión e superación católicas. Por outro lado, tamén elementos que nos falan, sobre todo da UNESCO, da religión, que ten a ver con o cristianismo, belicismo. Podemos falar incluso un certo confronto con outras religións. Aquí o Islam está en causa. A idea de patrimonio é moito importante vinculada ao Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago e é percibido así por moita xente como un camiño rodeado densamente de patrimonio de diferente natureza, moito del patrimonio construído, igrexas, etc. E a idea de Idade Media, non? É unha idea tamén bastante presente. Probablemente alguén se sorprenderá, aparece aquí en terceiro lugar Paulo Coelho, non é? Paulo Coelho é un autor de alguma forma, como direi, proscrito no ámbito académico. Non se estuda Paulo Coelho. Há uns anos fixemos unha pequena pesquisa para saber cuántas teses de doutoramento, cuántas teses de mestrado había sobre Paulo Coelho. Había moito poucas. A pesar, segundo os nosos dados, a pesar da súa grande influencia na construción de ideas acerca do propio Camiño de Santiago. O seu libro Diario dun Mago, do ano 87, foi un grande bestseller, e de alguna forma, esta é unha das nosas conclusións, naquel momento, con a ficción de Paulo Coelho, contribúe de forma significativa a moldar as ideas á volta do fenómeno do Xacobeo, á volta do Camiño de Santiago. E aquí surxe esta idea do camiño como unha experiencia mística, de transformación individual, de procura da felicidade, que vai promover determinadas prácticas até probablemente hoxe en día. ¿Sí? Das entrevistas que nos realizamos en 2013, por volta de 1000 entrevistas a visitantes en Santiago de Compostela, cerca do 60%, estou a falar de cor, entre un 50 e un 60%, cando lle preguntábamos se antes de facer o camiño tiña lido ou tiña consultado algún material, algún libro, sí? Cerca del 60% das persoas nos dicían que Paulo Coelho era un dos elementos que tiñan considerado. Sí? Pero a Reinventio, na nosa análise, configúrase de ideas fortes que teñen a ver con esta dimensión religión, espiritualidade. Eu non sou especialista no asunto, mas probablemente non é o mesmo, religión e espiritualidade, mas aquí aparece conjuntamente. A idea de patrimonio e cultura, é dicir, o Camiño de Santiago é un espazo de patrimonio, recheado de patrimonio, e é tamén unha práctica non só espiritual, mas tamén unha práctica cultural. Sí? O Camiño de Santiago como un elemento forte da dimensión europea, é dicir, como un fenómeno europeo, sí? E en última instancia e sempre presente, polo menos a partir de 93, a dimensión turística. Non podemos, penso eu, ser rigurosos e hoxe en día entender o fenómeno dos Camiños de Santiago deixando de lado esta dimensión que é moito forte, e despois mostrarei algunhas ideas, algúns dados. A pregunta que coloco ahora, quais son os impactos desta reinvention, desta grande narrativa, deste grande discurso que comeza a construirse entre a década dos 80 e primeiros anos da década de 90 do século pasado. Bon, e trago aquí algúns dados, algunhas informacións, en primeiro lugar, vinculados aos impactos na cidade de Santiago. O primeiro impacto é, digamos, de tipo cuantitativo.
sí? Segundo os dados ao que temos acceso, e aquí está a fonte, o fenómeno xacobeo en relación ao número de peregrinos reais que chegaban a Santiago antes de 93 era moito reducido, e sempre abaixo dos 10.000, 5.000, sí? Mesmo en Ano Santo. Aparecen nese gráfico que temos aquí os anos santos destacados en negrita, né? 1971, 76, 72, e a partir de 1993, Ano Santo, vemos este grande pico, ¿no? E ata a actualidade vemos este grande crecimento de chegada de peregrinos a Santiago de Compostela. Aí, atención, os dados que aquí temos refírense a peregrinos, quer dizer, aquelas persoas que fixeron o camiño, en principio, máis de 100 kilómetros a pé e son 300 de bicicleta e a cabalo, e que foron á oficina do peregrino e pediron a compo. Como vemos, a partir de ano 93, a un antes e un despois, e o número de peregrinos crece de forma moito intensa, crecimento que chega até os días de hoxe, sí? Exceptuando o lapso provocado pola pandemia do ano 2020, vemos que o Camiño de Santiago crece de forma significativa todos os anos e non necesariamente en función de ser ano santo, né? Crecimento é progresivo, crecimento. E, por exemplo, o ano pasado, segundo os dados da Oficina do Peregrino, chegaron a Santiago de Compostela máis de 500.000 de peregrinos. Estamos falando de un fenómeno do ponto de vista cuantitativo con unha dimensión enorme para unha cidade relativamente pequena. Probablemente grande parte dos que están a ouvir miña exposición coñecen a cidade de Santiago de Compostela e saberán que non é unha cidade grande. Até nos podíamos preguntar cual é a populación de Santiago de Compostela. Bon, a cidade de Santiago de Compostela anda por volta dos 100.000 habitantes. Non sei se chega a iso. Unha cidade relativamente pequena. Como decía antes, o fenómeno do Camiño de Santiago, no noso entendimento, non pode ser entendido, non pode ser analizado no seu todo, digamos, isto non invalida outras perspectivas, evidentemente, e outros olhares específicos a outros asuntos, mas en función do que a nós nos interesa con os impactos do turismo. O turismo como un fenómeno moito actual, como un fenómeno crescente, e tamén como un fenómeno polémico do ponto de vista das comunidades receptoras, das comunidades que teñen que lidar con os visitantes, con os turistas, non? Trago aquí algúns exemplos só para ilustrar estas ideas, non? De como teñen surxido discursos críticos o que poñen en causa os impactos do turismo, non? Como o turismo impacta nas comunidades locais, nas súas formas de ocupar o espazo público ou nas súas formas de viver as súas propias cidades. Este non é un fenómeno que acontece só, aquí trago informacións de Barcelona e dúas de Barcelona, Ibiza e de Portugal, né? Como sabemos tamén en Portugal este é un fenómeno moito presente, né? Sabemos tamén, por certo, que en Portugal o turismo é unha industria ou un fenómeno que se desenvolveu de forma intensa, moito intensa, a partir da crise de 2008, non é? E hoxe temos cidades con unha presenza, unha visibilidade e un impacto do turismo moito forte, non é? Bastantes dos aquí presentes calculo que residen na cidade do Porto e probablemente son conscientes daquilo que estou a dizer. Sí? Este fenómeno do turismo, os impactos e o facto de haber comunidades locais que se senten afectadas tamén comezou a acontecer en Santiago de Compostela, né? Que Santiago de Compostela ten unha cidade que se ten alterado as súas lóxicas, digamos, ten evoluído tamén en función, ou sobre todo en función, do impacto do fenómeno turístico que está vinculado
evidentemente, ao fenómeno xacobeo, aos camiños de Santiago. Sí? Todos os visitantes de Santiago son peregrinos? Non, evidentemente. Sí? Mas unha parte importante son peregrinos e a resignificación da propia cidade a partir da década de 90 debe ser entendida, no noso entendimento, en función do desenvolvimento dos camiños de Santiago. Sí? E en este contexto que, como decía, realizamos inquéritos á populación local, perto de 900 entrevistas a persoas da comunidade local en 2014 e 2024. E trago aquí só algúns resultados. En primeiro lugar, por exemplo, mostro aquí como isto era unha pregunta aos visitantes e que ten a ver co inquérito de 2013, 2013-2014. E era preguntando, en función de varias preguntas, conseguíamos responder a como as persoas que chegaban á cidade vían a propia cidade. Né? E o que, sobre todo, o que había é unha imaxe da cidade xacobea, é dicir, no sentido de que había unha centralidade moito grande do que é a catedral, o mundo da peregrinación, deixando de lado outras dimensões da cidade. E compárese isto con o cando lle preguntábamos aos galegos o que era Santiago para eles, non? Isto en 2013, 2014, probablemente isto mudou agora, preguntábamos aos galegos cual era a idea de Santiago, e Santiago era outra coisa, era capital, símbolo, referente da Galiza, era cidade cultural, era cidade universitaria e outro tipo de dimensións. É dicir, como podemos ver, as ideas ou as narrativas acerca da cidade eran moito diferentes e, por tanto, tamén, e esta análise na cidade, tamén eran e son diferentes. Outra das questões que preguntábamos á comunidade local en 2013, 15 e 23 era quais son os lugares que máis gosta, o que máis aprecia, o que máis se identifica. E vemos que os cidadáns de Santiago de Compostela aprecian moito o que chama a parte antiga da cidade, sí? Mas cada vez máis aprecian outras zonas da cidade que antes non eran tanto apreciadas. Entre elas, por exemplo, destaca unha dimensión menos coñecida da cidade, que son os parques e as zonas verdes. Probablemente unha das grandes dimensións máis descoñecidas de Santiago de Compostela na actualidade é especificamente esta dimensión. Há uns parques, e isto eu sou suspeito porque eu gosto moito desta dimensión das cidades, há parques moito próximos do centro, há varios parques e son parques realmente ben interesantes para fruir, digamos, o espazo público. Mas é unha dimensión moito menos coñecida. O que notamos con este tipo de preguntas é que os cidadáns de Compostela comezan a apreciar máis espazos que en 93, en inicios deste século, non eran tan recoñecidos. Non é? Entre eles, por exemplo, a que é a parte nova. Non é? Nen eran tan recoñecidos, nen tan apreciados, nen tan usados. Sí? Aquí preguntamos sobre a variedade de oferta comercial da zona antiga da cidade e vemos como há un decréscimo desa oferta comercial na parte antiga da cidade. Os cidadáns senten que a oferta comercial é cada vez menor. Atribuímos isto a un impacto do fenómeno turístico. Preguntamos tamén á comunidade local se gostaban do tipo de turistas que ven a Santiago. Non é? En 2013 e 2015, pois, as persoas un 6,2 de media sobre 8, preguntamos cunha escala de Likert de 1 a 8, 6,2 gostaban. Sí? Na 2023-24, a mesma pregunta dá un 4,9. Vemos como há unha alteración da percepción das persoas visitantes que chegan á cidade por parte dos composteláns. Preguntamos tamén se preferirían outro tipo de turista, de persoa visitante.
¿sí? Y vemos también comparando 2013 y 2023-24, 2013-15 preferían outro tipo de turista un 31,9 das persoas que responderon e en 23-24 pouco máis do 50% si preferen outro tipo de turista. Isto cual é a nosa análise? A nosa análise é que o fenómeno que está a ocupar como a grande dimensión da cidade non é de forma consensual percibido como positivo, né? Há aquí problemas. E isto ten a ver coa relación tamén que ten a ver co acollimento, coa relación entre peregrino, populación local, né? Aquí están a surxir problemas. E cando lles preguntamos, e aquí con 482 respostas, cando lles preguntábamos que tipo de perfil gostarían do turista, reparen na primeira resposta, unha resposta con máis adhesións. Persoa educada e respetuosa cos locais e coa cidade. Configúranse aquí, entón, algúns problemas de relacionamento entre as persoas visitantes, incluídas entre elas os peregrinos, e a populación local. Tal é así, reparen, isto poño máis como curiosidade, que unha asociación de un bairro coñecido de Santiago, pola cual pasa o Camiño de Santiago, há uns anos decidiu lanzar un decálogo de boas prácticas para os peregrinos, chamando a atención aos peregrinos que, entre outras cousas, o espazo que estaban a visitar era un espazo habitado, no cual há persoas que tamén teñen as súas necesidades, como, por exemplo, o descanso ou a utilización do espazo público, é dicir, unha serie de elementos, né? É dicir, do meu ponto de vista tamén é interesante como as propias sociedade civil ou a propia comunidade local perante un problema ten que intervir na medida das súas posibilidades para tentar solucionar o problema, né? Neste caso lanzando tal decálogo de boas prácticas. Ben, vou avanzar un pouco máis rápido porque senón non vai dar tempo a falar tamén da parte portuguesa. Desta parte, deixo aquí tamén unha pregunta para a cual eu non teño resposta, mas é unha pregunta que me persegue ou que nos persegue xa há algún tempo, né? En que medida o fenómeno xacobeo, que é o grande digamos, o grande espazo de construción identitaria, publicitaria, etcétera, na Galiza autonómica desde há varios anos, en que medida a Galiza está a pasar a ser sinónimo fora da Galiza, mas tamén dentro da Galiza, a Galiza como sinónimo do Camiño de Santiago. Deixo aquí a questón que poderá ser discutida e en que medida isto é positivo ou negativo, non? Para a propia comunidade dos galegos. E algunhas notas sobre o caso portugués en función dos traballos que temos realizado tamén en perspectivas similares a esta, non? Como decía, en 21 realizamos este traballo, políticas públicas e activas no Camiño Portugués da Costa, e basicamente o que fixemos foi entrevistar por medio dun inquérito as 10 cámaras municipais atravesadas pelo Camiño Portugués da Costa e tamén a 10 asociacións vinculadas ao Camiño Portugués da Costa. E os resultados que vou mostrar son basicamente as respostas que obtivemos a unha serie de questões. Aquí escollí algunhas questões a este asunto. De ponto de vista introductorio tamén lanzo aquí algunhas ideas, probablemente algunhas matizáveis e tal, mas no sentido de que o desenvolvimento dos camiños de Santiago en Portugal é un desenvolvimento, poderíamos dicer, tardío, se comparado con o aconteceu na Galiza e no conxunto do Estado español. Sí? Si na Galiza o fenómeno parte, sobre todo, de 1993, data xave, e se desenvolve a seguir de forma intensa durante os seguintes anos, probablemente en Portugal haberá que falar da segunda década deste século, cando se comezan a producir iniciativas
con percurso no sentido de desenvolver os camiños de Santiago. Eu, na nosa perspectiva, no caso portugués, há unha data xave que será a aprobación do Decreto Lei de 2019 que, de alguna forma, institucionaliza os camiños de Santiago en Portugal. Esa é probablemente esa data xave e que vai dar pé ao proceso aínda en curso de certificación dos itinerarios portugueses. Trago aquí este mapa para mostrar que este fenómeno ten sido un fenómeno ben intenso e tamén ben interesante. Este mapa xa ten algúns anos, foi unha encomenda a un xeógrafo, a Miguel Ángel Fernández Ramírez, que teve a amabilidade de elaborar este mapa. É un mapa do ano 21, este mapa xa non é tan actual, e mostra os varios camiños dos quais tiñamos noticia naquela altura. Este mapa hoxe en día será máis denso, a trama, a rede de camiños en Portugal será máis densa, mas creo que mostra ben este interese intenso durante os últimos anos en Portugal por promover diferentes camiños de Santiago. E un podría preguntarse, estas iniciativas de promoción dos camiños de Santiago teñen que tipo de obxectivos? Há obxectivos de tipo religioso, de tipo económico, que tipo de obxectivos? Ben, esta foi unha das questões que nos colocamos á volta do fenómeno do camiño portugués da costa. Permítame que, como curiosidade, que comente o seguinte. Há uns anos estábamos a planificar un proxecto de investigación que pretendía facer unha comparación entre a Galiza e o norte de Portugal con foco nos camiños de Santiago, mas precisábamos identificar tamén algúns territorios, concellos, que non fosen atravesados polo camiño de Santiago na Galiza e en Portugal. O noso ámbito territorial era o norte de Portugal e tivemos que facer unha pesquisa para encontrar, isto foi hai 4 anos, tivemos que facer unha pesquisa para identificar concellos do norte de Portugal non atravesados polo camiño de Santiago. E non foi fácil. Na altura non foi fácil. Há moitas iniciativas, aquí poño algúns exemplos, acerca dos camiños de Santiago en Portugal. Há incluso festas medievais, há moitas e diversas iniciativas. Este desenvolvimento está tamén acompañado por un aumento moito expresivo do fluxo de peregrinos en Portugal e chamo aquí a atención para o crecimento moito intenso do camiño portugués da costa. O camiño portugués da costa é o camiño que porcentualmente máis crece de todos os camiños que chegan a Santiago de Compostela, de forma moito, mas mesmo moito significativa. E aquí já trago algúns dados, algúnas respostas que nos encontramos ao inquirir asociacións e autarquías vinculadas ao camiño portugués da costa. E unha das cousas que lles preguntábamos eran os valores asociados. E como poden ver, as respostas sobre todo colocan a cuestión patrimonial, da espiritualidade ou da religión, partilla. Reparen que algunhas destas dimensóns están en liña, non todas, mas algunhas están en liña con o que antes denominaba de reinventio. ¿Sí? Mas tamén aquí aparece de forma expresiva, sobre todo no entender das cámaras municipais, das autarquías, o turismo como unha dimensión importante. Preguntábamos para que era importante o desenvolvemento do camiño portugués da costa, que parte, como saben, do Porto e vai, tal vez, depois veremos, até Valença. E vemos como no parecer das cámaras, das autarquías, que, atención, todas elas estaban envolvidas ou estiveran envolvidas nun proxecto de desenvolvimento de forma activa, de desenvolvemento do propio camiño portugués da costa, e vemos que há un entendimento consensual de que o desenvolvemento deste itinerario é moito positivo en varias dimensóns, no desenvolvemento da economía local, na visibilidade exterior do territorio, ¿sí?
E no que está no fundo do noso gráfico, en último caso, aparece aquí, en última posición, aparece con menos expresión nas respostas das eleccións e das cámaras municipais, é a promoción da cualidade de vida dos e das locais. Perguntábamos nesa altura, lembro que era o ano 21, se o Camiño Portugués da Costa facía parte da identidade local do concello, ¿sí? Do concello ao cual estaba vinculado a asociación ou do propio concello da autarquía, evidentemente, ¿sí? E vemos que já naquela altura había unha idea de que os camiños de Santiago sí que estaban, ou este camiño en concreto facía parte da identidade do concello. A análise disto, que aquí agora só rascuño, ten a ver con, como aconteceu no caso de Santiago, a rápida construción de identidades vinculadas a determinados eventos ou iniciativas de políticas públicas, como pode ser o Camiño de Santiago. Probablemente, se nos repetísemos esta pregunta hoxe en día, as respostas de moito e bastante serían probablemente mayoritarias. Probablemente, non sei. Tamén preguntábamos cual era o trazado do Camiño Portugués da Costa e, na altura, había algunhas dúbidas. Cual era o fin do Camiño Portugués da Costa? Si era Valença ou era Camiña? Había aquí algunha polémica e algunhas dúbidas, a pesar de as 10 autarquías estaren envolvidas nun proxecto conxunto cerca do Camiño de Santiago. Preguntábamos tamén, e son as 18:58, vou ter que ir finalizando, non sei como é, desculpen. Teño máis un par de minutos, sí? Sim, sim. Preguntábamos tamén como avaliaban as cámaras municipais e as asociacións os impactos positivos e negativos dese proceso de desenvolvimento dos camiños, ¿no? E como digo, reitero, tanto as cámaras como a grande parte das asociacións que foran inquiridas estaban envolvidas. ¿Sí? Para as cámaras municipais, o grande impacto positivo era o desenvolvimento turístico económico. ¿Sí? En menor medida, a valorización do patrimonio. E para moitas delas non había niñún impacto negativo. O sea, non enxergaban, non prevían niñún impacto negativo. O impacto negativo que teve máis expresión para só dúas cámaras foi a falta de información para xerir a atrasación, acollida os problemas para acoller os peregrinos. Isto é unha perspectiva das entidades públicas autárquicas envolvidas neste proceso. En cuanto para as adhesións, as respostas foron un pouco máis diversas. ¿Sí? En primeiro lugar, o grande impacto positivo para as adhesións foi tamén esta dimensión, aínda que con menor expresión, a dimensión turístico-económica, por decirlo de alguma forma, ¿sí? A sensibilización das comunidades locais con a mellora da súa autoestima, etc. Há unha outra perspectiva, mas tamén aparecen algúns impactos negativos, como poden ser a diluición nunha loxa económica, a perda, por dicirlo de alguna forma, como nos dicían algúns membros das asociacións, a perda da identidade, da esencia do camiño, non é? E non había peregrinos, pasa a haber turistas. Esta era parte dos discursos de algunhas asociacións. Ou, inclusive, a masificación e turistificación do camiño. Isto, como digo, no ano 21. Tamén preguntábamos, naquela altura, coñecendo o fenómeno en Santiago de Compostela e noutros lugares do camiño, sobre todo francés, si prevían, enxergaban a posibilidade de o Camiño Portugués da Costa enfrentar un problema de masificación. Para as autarquías non era un problema evidente, ora xa para as asociacións, que eran un pouco máis conscientes, tal vez isto era máis perceptível. E despois preguntábamos sobre cuál debería ser o envolvimento da comunidade local, das comunidades locais atravesadas polos camiños de Santiago, no desenvolvemento do Camiño Portugués da Costa. E, en xeral, as respostas das entidades inquiridas eran que as comunidades locais sí deberían ter envolvimento, non? Ou moito ou bastante envolvimento, sobre todo para as asociacións.
Ora, despois tamén preguntábamos cual era a importancia do papel das comunidades locais no traballo das autarquías e as asociacións. E aquí vemos que as respostas xa teñen unha outra tendencia, aínda que as respostas, o maior número de respostas sitúanse no 4 e no 5, bastante importante e moito importante, tamén aparecen algunhas que lle dan, que entenden haber menos importancia. De que forma, preguntábamos, a comunidade local debe ter protagonismo no desenvolvemento do Camiño Portugués da Costa e para as autarquías a resposta foi quase unánime, no acollimento aos peregrinos. E reparen que nas sesións as respostas non foron tan masivas nesta dirección. Ou a preservación, vigilancia do itinerario, envolvemento de actividades. Esta é o entendimento de cual debe ser a participación das comunidades no fenómeno turístico. Despois tamén preguntamos, claro, e a comunidade local esteve envolvida no desenvolvemento no Camiño Portugués da Costa? E aquí vemos tamén que há unha variación moito maior. E vemos que unha das asociacións, por exemplo, dícenos que non esteve nada envolvida, dúas asociacións e dúas autarquías que esteve pouco, outras nen pouco nen moito. Vemos que o papel das comunidades locais a priori é entendido como importante e relevante, mas na práctica as respostas son máis difusas, non? O mesmo verificamos no outro traballo que aquí agora non vou desenvolver acerca dos procesos de certificación. Analizamos os procesos de certificación en curso en 2024 e vimos que nos planos de xestón que estaban a ser desenvolvidos o papel das comunidades locais era o marxinal, o non existente ou moito frágil. Tamén preguntamos no seu momento acerca de cual era o papel das entidades galegas na promoción do Camiño Portugués da Costa, obtendo estas respostas que tamén non nos dan unha tendencia moito clara, depende da asociación ou da autarquía, tiñan un parecer ou outro. E esta pregunta derivaba de unha certeza nosa, documentada no seu momento, e era o interés das entidades galegas e, sobre todo, da entidade pública que xere o Camiño de Santiago na Galiza, o Xacobeo S.A., por desenvolver os itinerarios portugueses por un problema que estaba a surxir en fins xa na época prepandémica, que era a masificación do camiño francés, non? E unha das formas de ultrapasar este problema era de desenvolver outros itinerarios e para iso Portugal podría ter un papel moito importante. No caso do Camiño Portugués da Costa, as especie de conclusións que chegamos era que no caso concreto do Camiño Portugués da Costa, na altura, a Igrexa Católica era unha institución pouco envolvida nese desenvolvimento. Para nada aparecía ou escasamente aparecía a idea que antes refería en relación a reinventio do camiño como elemento de construción europea. Puntualmente aparecía a idea do camiño como un espazo de construción eurorregional, nesta idea de eurorregión, Galiza, norte de Portugal, e sobre todo había un énfase nas respostas, sobre todo nas autarquías, non tanto nas sesións, de un camiño portugués da costa asociado máis ao valor da espiritualidade e tal vez menos ao da religión. Ora, unha das conclusións fortes ás que chegamos é que para as cámaras municipais o grande obxectivo que se perseguía con a promoción do Camiño Portugués da Costa eran obxectivos de tipo turístico-económicos. ¿Sí? En cuanto para as asociacións, o valor principal parecía ser máis esa dimensión cultural patrimonial, ¿no? Era isto. E con isto já acabo. Acabo con unha última pregunta do mesmo similar a que formulaba na parte anterior e tal vez un pouco provocadora, e en que medida o fenómeno dos camiños de Fátima, que é un fenómeno moito intenso, moito actual tamén na realidade portuguesa, está a ser, digamos, está a ser moldado polo efeito do Camiño de Santiago. Deixo aquí a pregunta e moito obrigado pela vosa atención. Muito obrigado nós pela
pela intervenção e de imediato abrimos então a segunda parte da nossa sessão com as perguntas, as observações dos presentes em diálogo com o professor Carlos Passos Justo. Muito bem, eu termino então agradecendo ao professor Carlos Passos Justo ter estado connosco e ter partilhado o seu saber nesta sessão connosco e agradeço obviamente aos presentes o terem participado também e divulgaria a nossa próxima sessão, que é já muito próxima, será na próxima segunda-feira, com um ajuste de horário que tivemos que fazer. E será na mesma por videoconferência, por isso será apenas online, mas não se iniciará como habitualmente às 18 horas, mas iniciar-se-á excepcionalmente às 17 horas. Faremos a divulgação e chamando muito a atenção para esta alteração, de modo que possamos participar na medida do possível, mas sobretudo que quem quiser participar possa chegar de facto a horas da sessão. Obviamente recordo que a sessão é dedicada ao tema em nome de Nossa Senhora, as misericórdias portuguesas e as práticas de caridade durante a Idade Moderna, e teremos connosco a professora Marta Lobo de Araújo, da Universidade do Minho, para tratar connosco da questão. Portanto, agradeço a todos mais uma vez e muito boa tarde.